Ribadumia quere converter a súa Festa do Pan nun evento de interese turístico galego. Dende o Concello salientan que a cita gastronómica conta con todos os ingredientes para conseguir ese recoñecemento. Un deles é a súa orixe, a gran riqueza de muiños recuperados e unha mostra do fondo vínculo que o mundo do pan ten con estas terras. O Concello de Ribadumia ten un patrimonio moi importante neste Concello en torno aos muiños, polo tanto, bueno, pues para poñer en valor a ruta da Pedra da Auga, as marxas do río Umia, pues evidentemente esta festa é moi importante para este Concello. Outro dos motivos é a zona que foi collendo o evento gastronómico que, segundo o rexedor da localidade, ano tras ano vai gañando novos adeptos. Este equipo de goberno ven vendo que nos últimos anos pois hai un crecemento importante na Festa do Pan. Cada ano hai máis visitantes de Ribadumia, pero tamén veciños de fora de Ribadumia, tamén de todo Galicia, e polo tanto é unha festa que ahora mismo pois incluso nos estamos vendo desbordados, pero iso de alguna maneira pois eu creo que tamén é un atraínte, porque iso é un interés por parte de todos os veciños e toda a xente que se acerca aquí a Ribadumia, e polo tanto nos como equipo de goberno entendemos que ya temos que dar un impulso importante. A intención de converter a Festa do Pan nun evento de interese turístico galego conta co respaldo de todos os grupos municipais. A proposta do Executivo local foi xa ratificada en pleno por todos os partidos. Unha vez superado ese paso, agora toca trasladarlle a petición á Xunta. Dende o Concello agardan que o Executivo galego resolva antes da vindeira edición. Eu entendo que ao longo do 2019 pois que esta festa pois que debería ter pois digamos un sí ou un no por parte, bueno, pois da administración correspondente, pero nos entendemos que no ano 2019 de alguma maneira a próxima festa que se celebre pois ao mellor pode ser a primeira vez que sea declarada de valor turístico de Galicia. A Festa do Pan de Ribadumia leva xa ás súas costas 17 edicións.